O Auditorio Municipal de Ribeira acolleu a pasada tarde a gala organizada pola Mancomunidade Barbanza Arousa para entregar os trofeos do seu circuito de carreiras populares. Os 60 premiados nas distintas categorías foron pasando polo podio para recibir os galardóns que acreditan os mellores tempos nas 4 probas que compoñen o circuito, 4 carreiras, unha meta. Con esta gala, a Mancomunidade pecha a última edición dunha das súas principais apostas pola práctica deportiva en combinación coa promoción turística do territorio. Unhas probas populares que inculcan hábitos de vida saudables como facemos en Barbanza Arousa. Sigamos, polo tanto, disfrutando da nosa serra, do noso mar a través da actividade física. Corramos, pedaleemos, rememos, pero fagámonos xuntos, porque tal e como digo, o eslogan deste circuito que hoxe imos premiar, somos 4 municipios, traballamos xuntos e temos unha soa meta, que é moi clara, que seguir sentíndonos orgullosos en ensalzar unha terra a que sempre se quere volver. A gala, conducida polo xornalista Terio Carrera e amenizada polo dúo cómico Sobria e Serena, contou cunha ampla representación do tecido deportivo e social, así como autoridades locais de toda a comarca.